En poucos días estará todo preparado. Haberá lúa chea e pisaremos a raya. Adiantaremos e sairemos do camiño. Pase o que pase, sabes que nos atoparemos sempre nas liñas descontinuas. E isto? Claro. Este disco foi un agasallo de Fer, o meu primeiro mozo. Tiñamos pensado fugarnos nunha furgoneta. Sempre quixen ter unha furgo. E que pasou? Nada, que rematou, como a todo.